José Manuel Romarís, secretario de Plademar Muros Noia, defendeu ante a Comisión de Peticións do Parlamento Europeo unha solicitude da Asociación Petón do Lobo para que se investiguen as irregularidades cometidas pola mina de San Fins. Ademais da ausencia dos trámites de impacto ambiental e exposición pública, a entidade denuncia o abandono das presas colmatadas de lodos contaminados con metais pesados, sen que a empresa responsable da explotación mineira nin as administracións públicas tomen medidas. El proyecto de explotación aprobado no prevé ningún tratamiento para las aguas ácidas que produce y además supone una vulneración de la Directiva 2006/21 de gestión de residuos mineros, al abandonar a su suerte dos presas de lodos construidas en 1928 y 1939 y que figuraban en los planes anuales de labores aprobados por la Administración hasta que la empresa dejó de presentarlos sin consecuencia alguna en el año 2000, coincidiendo con el endurecimiento normativo debido a los desastres mineros de Aznalcóllar en España y Baia Mare en Rumanía. No queremos que nuestra ría sea el próximo Aznalcóllar o Bahía Mare. Nuestro modo de vida, nuestro futuro y el de las próximas generaciones dependen de ello. Despois de que a maioría dos grupos argumentaran a favor da petición, a excepción dos populares, acordaron poñerse en contacto coas autoridades galegas para trasladar a inquietude do Parlamento Europeo e requirir a información necesaria. A los diputados y diputadas que la Comisión no va a realizar más indagaciones.